A noitiña de Nadal é por ser noite de alegría, camiñando baixo sei a maila Virxen María. Camiñan para Belén e a Belén levan a guía. Cando a Belén chegaron eran as 12 do día. Ábreme as portas, porteiro, que as portas todas abría. Ábrelle as portas, porteiro, a Xosé e a María. Como hei de abrilas triste, se eu a chave non a tiña, se mas quixeras de ouro, de prata eu chas daría. Chasquero de ouro, nen tampouco prata fina, tan só quería saber cando a Virxen parira. Non sei se pareu a noite ou se foi pra que viría. Din que foi na medianoite que a Virxen parido tiña. Hermoso no mundo resplandecía, tanta era a súa pobreza que ningún pano traía. Botou as mans ao pescozo a un paniño que traía, fíxose en 3 pedazos, así foi que o envolvía. Se quixera ir pro ceo, ricas camas lle faría. A María boa queda na súa cama recollida, coberta de mantas de ouro, bordadas de prata.